Buenos días, cariño, erguémonos. Non, é logo, por que? A ese que erguer. Sí, no, pero... no, ahora a ese que erguer, eh? Venga. Dúas manitas. Unha, dos. Upa! Ai. Buenos días, cariño. Que tal dormiche, mi amor? Que tal dormiche? Como se dice polas mañás? Como se dice polas mañás? Polas mañás, como se dice? Buenos? Buenos días. Nos dé? Dios. Un arroz. Ala, xa vas como a reina? Va. Unha cesta. E a cesta? Polo río abaixo. Ala, logo, venga. Vamos poñernos guapas. Así, cariño. Ai, pero hai que comer. A ver, tú que queres que te digan? Que estás guapa ou que estás feia? Pois para estar guapa, que hai que facer? Que hai que facer para estar guapa? Co? Hai que comer, cariño. Pois isto é o de cada día. Que hai que facer? Cando non hai que facer o mellor máis. Entendes? É o de cada día sempre. Así que claro, a xente non quer... Non quer problema. Non sei, por cariño, por... Porque é unha cousa que ven... Os nosos antepasados cuidábanos sempre. Eu parece que non me... Podendo eu que non me... Que non me... Non sei, que parece que non me leva a leválos pa... Parece que teño aí cada un pensa as cousas á súa maneira. Que me quedaría un remordimiento. Sí, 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 estou aquí. Que me quedaría un remordimiento. Levar esta... Oi, claro, a xente que vai polo seu ben. Pois, oi. Pero esta muller, levála pa un... Po... Ai, Dios. Bueno, se a levan pa ali, mañá xa está no cementerio. Donde quer estar usted? Na residencia ou donde? É de quen é a casa esta? De quen é? A casa é miña. Pero dígalle logo a estes rapaces cantos anos ten. A ver, cantos anos ten usted? Dígallelo. Sabe, sabe. Cierto que? Cierto uno. É pa diciembre? É pa diciembre cantos? Ciento? Un, dos. Ala. Ajá. Miña mãe, a fame que tuvo que pasar para criar esta tropa toda naqueles tempos. Que non me coñe na cabeza, que agora olvidar todo iso. O que pasa aquí, o máis bonito é, dicir, vou te mandar para a residencia. Pero o que tes, non o vais deixar para a residencia. Porque é sempre a mim. Hai que disfrutar cuidando deles, pasando-lhe ben. É dicir, que aquí pasase, é dicir, que miña mãe non sei o que vive. Vivimos mellor mãe nosotros. A conta dela, cuidándome, que seguramente ela, porque ben ves como está. Hola. Buenos días, cariño. Erguémonos. Ui. Erguémonos. Vale, vamos dar un paseo. Ai, que suspiro, cariño. Vámonos vestir, venga. Vente, cariño. Nos vamos vestir. Derecha. Da que é o paseo que damos? Agora. Ai! Ui! A ver, ter que estar os da tele sempre, porque senón pegasme cada viaxe. Ai. Vamos para a cociña? Ala logo, diles. Vou para a cociña. Bailaches, bailei, dime, bailei, asaia, ten, cando
bien, cariño. Similar. Muy bien, mi amor. Sí. Bueno, pensé que ibas... Ah, sí. Pumba. Por que non me abres a boca grande, como tú sabes? Como hai que abrir a boca? Grande ou pequena? Como hai que abrir a boca? Grande ou pequena? Non me contestas? Dache vergonza? Ala, venga. Así, cariño. Enero. Enero. Marzo. Mayo. Julio, septiembre, noviembre, muy bien, cariño. Mira cuánto sabes, ¿eh? Sumamos un poquito. A ver, una más una, son dos, dos y dos, cuatro y cuatro, ocho y ocho. 16, 20 y 20, 20 y 20, 20 más 20, ¿cuántas son 20 más 20? Bueno, tía, ahí está el niño médico. No, la niña Candia, la que lee un médico, el niño médico. Dúcia, pues contalles que eles non saben, cariño. Dilles, dilles os teus fillos como se chaman. A ver, empeza outra vez. Ori? A ver, empeza. Orita. Aquí hai seis fillos, dous netos... É un bisneto. É un bisneto. No, claro. Dous netos, non. É logo, José, que é aquí ahora mismo. A ver, di. Julián, dame un beso. A ver, di. Dame un beso. Dale un besito. Dale un besito, Julián, Isabela. Dale un besito. Non che vai polo outro lado, que chegas polo outro lado. Quanto está de cumpleaños? Pregunte aí quando. Ai, que besito! É che bueno. Ah, claro, pois agora sumadios. A ver. A ver cantos sumados entre todos. É seis. É seis. Oito. É dous. Vinte. É seis. É dous. Quarenta. Catrocentos. Xustos. Vamos logo. Ala. Peña. Estamos a romper por las copas. Ala. Ahora, vino un minuto. Uy, vino un minuto, pero que pega para dentro. Venga, por abuela logo. Por abuela, para que dure moitos anos. Así. Y hasta luego, hasta que volvades. Cando teña 120. Es algo verídico. Cariño. Dicía él, hay que pedir de ñam ñam. Ay, siempre. Siempre sí, no, no, hay que pedir de ñam ñam. De ñam ñam, sí. ¿Tú quieres que vuelvan más veces, cariño, quitarche fotos? ¿Quieres que vengan más veces quitarche fotos? Claro, pues tienes lo que decir. Tienes que hacer a pelota. Aló, amiga. Aquí teño as galinhas. Ala. Ela levántase, vai desayunar, vai botar as galinhas. Despois vai chupar a cocina, igual está pelando as patacas. E atendendo a pota. Cada día igual. Sí, sí, sí. Ese é o traballinho dela. Despois salir a andar por aí non... Está mal traballo. Mirar as galinhas, a mirar por aquí, que faz? Não andam as pernas para ir para mais longe. Pero graças a Deus. Aqui. Tem uma galinha ponendo ali. Vente, chavou, chavou.
xa vou é que non podo correr. Vine aí de tapura. Vine que ir andando como queira o señor do corpo. A miña bisneta. Tuvo... Cantos. Hai bisnetos, ten agora a de Álvaro, André... Antón. As de ver. Dicille que é unha suerte ter os fillos cabudún. É chegar estes anos. Sí, ese señor. Agora non me acordo das cousas que... El machista estamos xogando a baraxa, estamos facendo trampas. Ai, dice-me que las faigo eu. Xogando-me trampus. Se van pasando a noite. Ainda xoga con Andrea. Se influi algo pa vivir. Pero esta xente toda traballou moito. Traballou moito, pasou a prosguerra, que a prosguerra foi dura, e pasou a prosguerra, e despois tuveron que ir salindo pa diante como puderon. Ahora mismo non, ahora mismo estáse vivindo ben, pero pasaron-nos bastante mal, Fame nunca, comer como agora nunca, pero nunca fame pasei. Do que había, iba comendo a trabalhar como unha negra. Iba a cavar ao monte, iba a coller destes traballos, pillar feixes ás costas, dos puños encima do cu, e vinha para a casa. E tinha que ir duas ou três veces a pillar o gadinho pola manhã à noite, a lindalo que non se paraba nada. É por isso que eu durarei tanto por isso, que demais não tinha por que durar. Eu parei-me duas vezes ou três. Aí estuvo toda a vida hasta que fixeron esta nova. Esta era a casa que tínhamos antes de fazer esta. Víamos aqui. Esse é para Manuel, é Asunción. Vê, depois esta era a cozinha que tínhamos. Cando éramos nenos. Sí, ainda ten aquí. É cocer patacas para os coxos, para a noite e para por mediodía. Cantar agua para o gado aquí. Que había que dar agua quente, que agora dá todo frío. Agora está acá, nem había agua na casa, nem nada. Cantaba agua três vezes ao dia para o gado. Fácil. Baixa despacinho, é? Ali botou-lhe lá a água. O tarquia está a ver. Gusta chocar de da abuela? Sí. As galinhas que punhían pitos. Muita alegría. Porque non vese que vive, ou sea, que non padece, porque, por exemplo, na edad desta muller, pois haberá moitos que están ao mellor tirados nunha cama, con tratamiento médico moi rigoroso, padecendo, iso tamén, pero desta forma como vive, lá é unha alegría para nosotros. Ben sabes que morrer nunca é nai. Todo o mundo, eu non sei, dicen o reflás que a morte é moi fea, e nai de aquer. Tamén non comprendo, pero claro, hai veces que cando te encontras ao mellor moi mal, que sei eu, ao mellor hasta pedirás a morte. Pero tendo salud, non, a morte non quer nai. Pelita, ven a jugar comigo. Porque atender a un vello, por exemplo, polo día, ainda é tal, pero despois venche a noite, venche outro día, ven a qual vexe vir a outra noite. Ou seja, que é unha vida que tens que estar pegado aos velliños, porque non podes apartarte deles. A miñera apartaste deles é nun descuido que tens. Caeuche ou pasoulle calquera cousa. Porque se vas por unha residencia, polo menos tens con quen falar. Un vello, se o levan para un piso, e se van traballar na cárcel, porque ali non é vivir para un vello. E se non se pode atender aquí, eu penso que é a mellor cousa. Pero agora é ao revés. Agora todo o mundo, según se casa xa, piso, coche, vivir e apartarse dos padres o máis posible e vivir a súa vida. Hipoteca ou non hipoteca,
Bueno, iso xa é cousa deles, pero aí vamos, eh. Mira, esta xentinha maior, o choque máis gordo que teñen é sacalos da súa casa. Por exemplo, cando se teñen que marchar da súa casa para unha residencia ou tal, que viviron toda a vida nela, que van a abandonar os seus seres queridos que tuveron, e que cando os levan para residencias aí. Bueno, mira, todo é bon, pero mira, os vellos non se deberán de abandonar, porque mira, os vellos foi o futuro de todos, que tudo acaba. Un vello, ao mellor, tuvo 4, 5, 6, 7, 8, 10 fillos. E mirou de cuidalos a todos, e atendelos, e acobijalos, e con moita necesidade, ao mellor, e sacalos para diante. E dicir a Dios que entre todos, que non poden aguantar aquel ser querido que se lles vai, e non atendelo, tamén, eu non o vexo moi ben. Pero, bueno, o mundo é así e non hai que fazer. E cal é a comida que máis lle gusta e que as un cuento? Como fai? O caldo. Que lle botas aquí. O caldo. Faz con patacas, favas, e repolo, ou limos, ou rabitos. É carne. Sim. É carne. É a carne. É um pedaço de um coxo. Cozinhou-se aqui, cozinhou-se ali na elétrica. A disposta mal da lenha, que temos também ali aquela. Cozinhou-se, temos para cozinhar o que é. Já podemos já no alareira, sabe? É verdade. Onde deixa o meu pai foi a pai de mover. Quando foi cozinhar de mover. Eu bailava moi ben. Eu iba para un baile. Abuela non ten. E salía nas primeiras sempre. Viñame buscar. Os xotes. A muiñeira. Tamén non bailaba. Agora a cajota nunca sou por bailar, nunca se me deu por bailar, para o bar se bailava moi ben. Xa cando fixeram as bodas de platino? Os 75, 75 anos de casados. Esse é Jacinto? Este é António. Não. É a brilhaça, de quando eram eles? Novos, pero que pasamos onde está. É, Toñito. Este? Não, pero aí há muitas fotos de... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 16, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 9, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Listo. Sei varias cousas que son adecuadas a falalas. Claro, os anos pasan. Pero un tamén se olvida. A ver se sabe cuántos anos ten. Eu xa son unha centenaria. Ora, vamos. Xa ten 100 anos. É logo, pasado. Xa os pasei. Que me dá a mí estar como a usted. O que Deus quer. Eu parece que estou na Maudil. Porque xa tantos anos e ainda falo. Ainda falo. Vamos. Fala para algunhas vezes que me querem morrer.
Ah, eso sí. Mejor era. Eu só queria estar amb dos fills, total dos que tenho. Ela já está retirada de maestra, mira que sou bem velha, né? Porque já retirou ela. Ai, Deus meu, eu não posso pensar nisso. A minha filha é da capital. O que não sou eu. Mas agora vou para onde me levem. Eu preferia estar aqui. Se estiver a minha filha. Estar com ela. Ai, quem se olvida e ai, quem não. Que está no pensamento. Agora tudo cambiou. Cambiou a gente, cambiou a roupa, cambiou tudo. O dinheiro é a perdição. É a perdição que temos, é o dinheiro. Claro. Por ter. Pues empezamos a levantalas, duchalas, asealas, bueno, todo eso. Darte de comer, facer cambios de pañales. Pues tamén hai unha animadora que se dedica a estar con eles máis, sabes, leva máis esa labor de animalos, de, bueno, motivalos un pouco. Estamos pa eles, pa todo o que necesiten. E as noites, pois pues, tamén. Hai xente que a mellor está sola na casa, se ven pa aquí, pues, moi ben. Antes que, antiguamente, que traballaba o home e a muller que na casa, e ora traballa home e muller. E hai xente que hai que non en casa sola, unha persona sola non a pode atender. Habrá de todo, cada familia é un mundo. Habrá xente que pense que isto non me tenga un familiar só na residencia por non sei por qué, e habrá outros que non teñan máis opción. Sí, suelen vir. Por exemplo, ela tuvo aquí o fillo todo... A que sí, Benita? Teu fillo, que está en Estados Unidos, estuvo aquí no Brau. A que sí? Viña todos os días xunto dela, pero claro, está en Estados Unidos. Sí. Que é o que necesitan realmente un vello? Cariño. Cariño, sí. ¿Cuál es el secreto? Joli, non sei, pero está moi ben, con 100 anos. Soy hija de unha viuda, mi padre se me murió. Como voy volar al cielo se unha ala me faltó. Un corazón de madeira teño de o mandar faer, que non sufra, nin padeza, nin sepa lo que has querer. Soy hija de un padre pobre. Morenita de la cara. No tengo mancha ninguna que no me la quite el agua. Si supiera que me amabas, mi corazón te daría. Pero como no lo sé, no te lo doy prenda mía. Amor es o longe que o aperto que el que dos ten. Canto máis o longe, máis cariño se lle ten. Cantarei por che dar gusto prenda do meu corazón. Cantarei por che dar gusto por outra cousinha, non? O cura, cando vai fora, deixa-lhe dita a criada. Venha cedo, venha tarde, deita-te na minha cama. Isso também é boa.